1:21, continuamos en Vigo y por hoy abrimos esa ventana que hacemos siempre para analizar aspectos que tienen que ver con Galicia, norte de Portugal. Así que vamos a hablar del Camino de Santiago en este martes, ya sabéis, aquí en Localia Televisión y también en Radio Vigo. El Eixo Atlántico sabéis que está dando la batalla del Camino de Santiago y la batalla de la modernización del tren Vigo-Porto. El otro día hablaba Jorge Cebreiros, presidente de la Confederación de Empresarios de Pontevedra, para sumarse a esa petición del Eixo que analizábamos en el último programa de la salida sur de Vigo para conectar desde Ferrol y desde A Coruña hasta Lisboa, obviamente también modernizando ese tren Vigo-Porto y las conexiones para no tener que hacer lo de Guixar-Urzaiz, Urzaiz-Guixar para aquellos portugueses que vayan hacia el norte, es decir, que vayan hacia Santiago o hacia A Coruña, o aquellos que vayan desde A Coruña y Santiago hacia Oporto, hacia Lisboa. Hablemos del Camino de Santiago, dejemos el tren, que dentro de unos años será un tren rápido, moderno y eficaz, y hablemos de caminar, hablemos del Camino de Santiago. Estábamos recordando aquí con nuestros invitados que en el año 2015, allá por el mes de junio, se reunían los primeros ministros, el presidente del gobierno, Mariano Rajoy, el primer ministro portugués, Passos Coelho, para, en esa cimera hispanolusa, por cierto, la última, tendrán que retomar ese asunto, y salían dos conclusiones, dos temas encima de la mesa. Modernización del tren Vigo-Porto, en ello estamos, y potenciación y mejora, así lo decía en su discurso Mariano Rajoy, del camino portugués de Santiago. ¿En qué punto estamos? ¿Qué es lo que tenemos que hacer? ¿Qué queda por hacer? ¿Cuánto hay que mejorar? ¿Cómo se podría potenciar? Y las cifras son las que son, y os las hemos dado aquí en el tiempo de Vigo y por hoy. El camino portugués ya está en el 20,80% del total. 1 de cada 5 peregrinos utilizan los caminos portugueses de Santiago para ir hasta la catedral. También tenemos en el top 10 a 3 localidades por las que pasa el camino portugués. Oporto en el número 3, el mes de septiembre, datos del mes de septiembre oficiales de 2016. Tui en el puesto número 4 y Valencia do Miño en el puesto número 10. Hablemos con nuestros invitados que saben mucho del Camino portugués de Santiago y que nos pueden dar luz en este asunto. Nos acompaña Celestino Lores, que es el presidente de la Asociación Amigos del Camino Portugués. Celestino, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, Camino portugués, cifras do mes de setembro, cifras boas, crecemento nos últimos anos moi interesante, moi importante, exponencialmente falando, non? Sí, vamos, o Camiño portugués está crecendo pois moitísimo. Máis que en tantos por cento, eu falo de número de peregrinos. Sí. O ano pasado, os datos que dou a Oficina do Peregrino é de 43.700. Eu sempre digo que hai algún máis, porque hai algúns peregrinos que non van tirar a Compostela. Por tanto, estamos falando de como mínimo de 45.000 que chegaron o ano pasado a Santiago polo Camiño portugués. E este ano as nosas expectativas é que pase dos 50.000. Porque, por tanto, xa temos un crecimento de 5.000 peregrinos máis que o ano pasado. E este crecimento que é exponencial vai chegar que no ano, as prediccións que nos temos é que no ano 2021, próximo ano santo, sí, temos entre 80 e 100.000 peregrinos. Por tanto, hai que prepararse. Caramba. Celestino, chégate un pouquiño máis o micro para falar. E temos a Rui Ramos Lose, que é un arquitecto importante, prestixioso, é concelleiro tamén en Oporto, na Cámara Municipal, é unha das persoas que fixo este extraordinario traballo, precisamente, para ver ata onde se pode potenciar e como se pode potenciar este Camiño portugués. Estudo de viabilidade da candidatura UNESCO do Camiño portugués de Santiago. Está facendo moita forza o goberno portugués precisamente para tentar esta candidatura. Rui, que tal? Moi boa tarde, benvido. Moito boa tarde. Porque sí estamos vendo esa implicación do goberno portugués, do novo goberno portugués, incluso do presidente da República nesa xuntanza con representantes do Eixo Atlántico, esa candidatura, non, ao patrimonio da humanidade, que sería un importante apoio, non, ao Camiño portugués de Santiago, Rui, non? Pois, muito bem, o que se passa é que há muitos problemas para chegar à entrada na lista da Unesco. Há um longo percurso a fazer. E foi nesse sentido que o Eixo Atlântico simpaticamente me convidou para fazer esse estudo de viabilidade
e no fundo, procurar encontrar a melhor maneira de organizar os interessados em Portugal para que se possa apresentar junto da Unesco um dossiê de candidatura que seja viável e fundamentado. Portanto, a Unesco tem exigências muito precisas e muito fortes. Portanto, não se candidata à Unesco qualquer coisa. Tem, de facto, que haver um valor, seja ele material ou imaterial. Portanto, há essas categorias, do tangível e do intangível, e há também dos bens culturais e dos bens naturais e dos bens mistos, etc. Portanto, e nesse panorama há muitas iniciativas em Portugal. E esse é o problema. O problema é que são muitas as iniciativas. Há muitos municípios, há entidades ligadas aos percursos jacobeus, há entidades da Igreja, enfim. Mas não há uma entidade responsável pelo processo nem pela candidatura. Esperemos... E como se podería artellar precisamente para que houvese uniformidade precisamente nesa candidatura ou polo menos nas propostas que teña que incluir esa candidatura, Rui? Pois, o que nesse estudo eu inventariei cerca de mais de quase centena e meia de entidades que é preciso articular entre municípios e outras entidades, porque o caminho português não é só o norte de Portugal, vem de Tavira, e são vários os caminhos, há o caminho da costa, há o caminho central, enfim, e há outros caminhos ainda. O caminho de Torres, que vem pelo interior, uma parte de um caminho espanhol. O Leonés que também. Portugal. E, portanto, são muitíssimas as entidades que é necessário articular e não partindo do ponto zero, porque já houve uma associação de peregrinos que levou a candidatura do Caminho Português de Santiago à inclusão na lista nacional, portanto, porque antes de se candidatar à Unesco, qualquer bem tem que estar presente na lista do país membro da Convenção do Património Mundial e isso já aconteceu. A lista dos bens que estão inscritos na lista indicativa do país já contém o Caminho Português de Santiago. Portanto, e isso é um passo significativo, mas ainda é insuficiente, porque agora é preciso partir para a elaboração de um processo de candidatura com toda a fundamentação e que inclui peças enfim, complexas, como um plano de gestão que é indispensável para a Unesco aceitar a candidatura. Eso é importantísimo. Celestino, vostede que tamén coñece este asunto, que está en contacto co Ministerio de Cultura, co goberno portugués, para artellar unha candidatura, fala dun plan estratégico, eso tamén é un punto fundamental para falar dunha candidatura real, non? Sí, efectivamente, concretamente o que digo o profesor Rui Ramos, é verdad que hai unha candidatura que xa está na lista do goberno portugués, vamos, como camiño portugués, para optar a nomeación de Patrimonio da Humanidade polo UNESCO, que son concretamente dúas asociacións, que Vía Lusitana e o Espacio Xacobeos, e que hai un profesor que o Rui Pasos, que é o que leva esa candidatura. Bueno, estáse traballando neso, non? O importante é que, efectivamente, hai moitos estudos, fágase moitos traballos, eu teño que decir que pola miña parte, non? E non me gusta meterme na casa de ninguén, non? Porque Portugal ten as súas estruturas, ten que arreglar a súa casa e despois nos cando te piden axuda, pois axudar, e se non, pois nada máis, pero non pasamos de aí porque non temos ninguna competencia, e entonces eu felicito e dou os parabéns o Rui Ramos polo traballo que fixo para a viabilidade da candidatura á UNESCO, pero eu creo que o meu punto de vista sempre foi que hai que trazar un camiño único, non? Hai que trazar un camiño único cando se fala do camiño central, camiño central portugués, que eu creo que é o camiño portugués, que Porto Valença por Barcelos, exactamente, ¿no? Ese é o camiño portugués, e despois hai outros camiños, que son outras variantes, como ocurre no camiño francés. No camiño francés hai un camiño que é o camiño francés, non hai o camiño francés central, hai o camiño francés, e despois hai o camiño do norte, a Vía da Plata, o camiño aragonés, en fin, e pois aquí temos que fazer igual, é dicir, temos que trazar un camiño, un eixo que vertebre
todos os outros camiños, porque claro, fai uns meses, concretamente o 1 de xullo, non, perdón, o 2 de xullo, eu estaba en Faro, precisamente poñendo a primeira seta, porque había ali un grupo, a primeira flecha, que discúlpeme, que agora estaba mezclado portugués, a primeira flecha para a primeira etapa que foi Fátima, Faro Loulé, que tamén é outro camiño que para cruzar todo o Alentejo, pero que está ben, pero que hai que artellar un camiño, porque claro, senón é que é imposible. En este momento, a rede de Camiño de Santiago en Portugal, máis que a rede de camiños portugueses, parece a rede de Estrada Nacional. Entón, claro, é imposible que desde ningún organismo, e entón aí aportamos o que é a parte nosa de Galicia e do Estado español, é que nós temos uns determinados camiños, uns determinados itinerarios que nos que se traballa, nos que se fan albergues, nos que se señalan, e os demais van ata ese central. Pero senón que, claro, si cada cámara, si cada grupo de municipios establece un camiño e hai que facer un albergue, bueno, é que non é posible. Eso é a rede de estradas nacionales. Aspectos moi importantes que pon en riba da mesa Celestino Lores, Ruí, como son precisamente desviacións, variantes, o tema das delimitacións, que é moi importante, sinalización, uniformidade da sinalización, incluso neses aspectos que hai que coidalos moitos para presentar esa candidatura, non? Albergues. E máis do que isso, é necessário valorizar aquilo que no caminho ainda existe, está presente e pode ser utilizado para demonstrar perante a Unesco que o bem cultural material ainda está lá. Por exemplo, pontes. O caminho tinha que atravessar os vales do Minho, do Lima, do Cava, do Ave, do Oeste, etc. E para atravessar esses rios não havia muitos sítios. E, portanto, é onde havia pontes. E, provavelmente já desde os romanos, que havia essas pontes, que depois na Idade Média foram construídas, reconstruídas e mantidas. E, portanto, essas construções, a par de muitas outras construções de caráter religioso e de caráter até de marcação, de referência do próprio caminho, que existem e que fazem parte, de facto, do património cultural, material, que o caminho tem. Esse inventário foi feito também por iniciativa do Eixo Atlântico a norte do Douro, porque depois ainda há muito trabalho a fazer entre o Douro e o Mondego, entre o Mondego e o Tejo, a sul do Tejo, etc., não é? Mas a norte do Douro foi feito também por iniciativa do Eixo Atlântico e há uma inventariação de muitas dezenas de monumentos singulares de grande interesse que estão localizados ao longo do caminho por causa do caminho. A riqueza dos recursos patrimoniais, non? Que hai neses estreitos do camiño. Celestino, quería apuntar algo. Sí, quería apuntar que efectivamente o Eixo Atlántico, non? Foi que de alguma maneira nestes últimos anos liderou esta proposta, non? De a habilidade do camiño como candidatura a UNESCO. Bueno, é importante porque é unha entidade que abarca todo o norte de Portugal e Galicia e entonces, bueno, pues foi importante que se puxeran á cabeza, aínda que non é a súa función única, non? Que como lógico. E entonces, bueno, pues optan por unha cuestión, pero que creo que efectivamente persoas que están involucradas máis no camiño e tal, pues por eso eu estou aquí, por colaborar, por falar, para poder axudar naquelo que se poida, pero que efectivamente é certo que o Eixo está traballando neso e que xa desde o ano pasado, eu sei que ademais tamén xa se falou co goberno portugués, no anterior goberno portugués se falara co anterior ministro antes da súa dimisión, por aquel rifirrafe nas redes sociais, que ás veces pasan factura ante os ministros de cultura, non? Entón isto, bueno, pois sei que estiveran aí e agora que está un pouco paralizado, pero que sei que están traballando. O que pasa é que hai que unificar, non? E temos que unificar, e por eso está ben que hoxe este aquí tamén o profesor Ruiz Ramos, o arquitecto, perdón, porque ese é unha boa señal de que as entidades que estamos aí traballando e que estamos facendo cousas, eu levo 25 anos no camiño, desde o ano 93,
que pintamos a primeira flecha amarilla en Tui, pois hasta hoxe, non? Pero e teño que dicir que a evolución do Camiño Portugués é unha satisfacción e que realmente o traballo que vimos facendo pois é de gran ledicia ver 50, empezamos 5 e somos 50.000, pois e que hai máis o repunte celestino, porque por exemplo eu comentaba con Xoán Vázquez Mao e con outros responsables, con Ricardo Río, alcalde de Braga, o presidente da Cámara Municipal, o boom, por exemplo, do Camiño Portugués pola costa este verán, cando en bicicleta percorría Bayona, Guarda Bayona, era un continuo fluir de peregrinos que sorprendeume este verán. Nos levamos o albergue de peregrinos de Pontevedra. Somos a única entidade como asociación que ten leva a xestión de un albergue público. E somos, ademais, no Camiño Portugués o que máis peregrinos, estamos no máximo, no número 1 de acollida, pois aínda onte casi estábamos no 100% de peregrinos, por lo tanto no albergue de Pontevedra, o cual significa que hai moitos máis, non? Son os datos fiables que se teñen do Camiño, son os que pernotan no albergue de Pontevedra porque se registran e os que chegan a Santiago. Entón, os que chegan a Santiago e sacan a Compostela. Os outros non. Entón, claro, sempre hai que sumarlle a eso, non? Por exemplo, hai un dato curioso que nós temos no albergue de peregrinos de Pontevedra, nós acollemos, pois este ano podemos chegar aos 12.000, 13.000 peregrinos que nos acollemos no albergue de Pontevedra, pero que pasaron pola cidade 50.000, o cual quere decir que máis do doble da xente xa non para no albergue. E iso ten unha implicación na economía da cidade e dos lugares onde pasa importantísimo. Eu comentaba co alcalde de Pontevedra que hoxe é un dos defensores do Camiño de Santiago e tuve unha suerte ademais de fai tan só 8 días de que os empresarios e os autónomos de Galicia deronnos un premio por a asociación por esa denominación económica que representa, o cual é importante porque ao fin e ao cabo, nós non ganamos nada con económico, digamos, de material que facemos voluntariamente e que hai ese recoñecemento por parte das entidades que están a beneficiar económicamente, os hotéis, os restaurantes, os bares, foi un premio agradable. Que falamos de millóns de euros. Rui Ramos, no lado portugués tamén, cando falamos de que Porto é o terceiro no ranking, por exemplo, por diante de Roncesvalles, por diante de outras localidades, cando Valença, cando Tui tamén, é que falamos, ao final, de xente que o mellor ven por Sacarneiro, que fai despois o Camiño de Santiago e que quedas en Santiago, se vai dende Santiago, que ven en moito movimento turísticamente falando tamén, e moitos cartos como ven a Punta Celestino, non? Os que se moven polos camiños, é dicir, que é rentable tamén turísticamente, económicamente falando, non? Claro que sim, e eu penso que o Camiño Português será um caminho, até pelo efeito do aeroporto de Sacarneiro, onde podem chegar peregrinos do Brasil, ou do Canadá, ou do Japão. Porque, de facto, não é um fenómeno exclusivamente peninsular, nem exclusivamente europeu. Mas eu gostava de sublinhar que o aspecto económico, o aspecto do desenvolvimento turístico do caminho será a consequência. Nem pode ser a motivação, nem pode ser a principal força a mover na ótica onde eu me centro exclusivamente da candidatura à Unesco. Isto é, para a Unesco o importante é o valor cultural. Nós sabemos que o caminho tem um valor religioso, nós sabemos que o caminho terá um valor económico, mas para a Unesco isso é menos relevante. O mais relevante é, de facto, a salvaguarda do bem patrimonial que existe com duas grandes dimensões, neste caso do Caminho Português de Santiago, que uma é a dimensão física, de facto, de todos os objetos construídos, todos os monumentos que existem no percurso, e outra é, de facto, o bem imaterial que está associado não só à peregrinação, mas também a todo o intercâmbio cultural, porque, enfim, quando não havia internet havia Caminho de Santiago, felizmente, senão os povos peninsulares estavam isolados de muito conhecimento que circulou através do Caminho de Santiago. E de facto, essa é uma razão que me leva a pensar que é necessário, perante a Unesco, uma grande cautela quando se pretende elaborar uma candidatura
não pôr como argumento central o efeito económico do desenvolvimento. Isso, obviamente, é uma consequência, e a Unesco sabe muito bem que os bens que entram na lista de património mundial têm essas consequências, porque, de facto, há valorização, há divulgação, há uma maior apreciação dos bens. No entanto, em meu entender, neste momento, um dia mais tarde, quando o bem estiver classificado, temos que nos preocupar seriamente com aspectos económicos e aspectos do turismo. Sim. Hoje também, porque já há 20%, ou 20,8%, apesar de ainda não estar classificado, a atividade existe e exerce pressão sobre o território, atravessar zonas industriais ou atravessar zonas até sensíveis do ponto de vista ecológico, etc. Mas, neste momento, o que me parece é que, de facto, o importante é construir a argumentação que permite demonstrar perante a Unesco a vantagem, do ponto de vista da salvaguarda do bem patrimonial, em meu entender, de alargar os caminhos que já estão classificados. Ou seja, em vez de partirmos agora para uma proposta de uma classificação de um bem novo, que seria o caminho português, Sim. quando já há 2 caminhos franceses classificados, será, em meu entender, isto é uma opinião muito pessoal, mas será, em meu entender, mais fácil entrar na lista da Unesco como o alargamento de um bem que já existe do que como um bem novo. Aliás, não é tão novo como isso, porque o destino é exatamente o mesmo e o significado, enfim, o percurso é que é diferente, com cada qual com as suas especificidades. Ás veces, Rui Losa sabe moito máis desto e pode darnos un pouco de luz. A Unesco tamén valora as candidaturas conxuntas, non? Se España e Portugal, neste caso España e Portugal, máis a Galiza fan forza, eso tamén o teñen en conta a hora de poder premiar unha candidatura. Exatamente. Os bens transnacionais, ou os bens que são propostos por mais do que um país membro, não é? Portanto, os bens que entram na lista da Unesco é porque os países são signatários da Convenção do Património Mundial. Portugal e Espanha são signatários da Convenção do Património Mundial e uma proposta conjunta de 2 países signatários, obviamente, tem muito mais força do que qualquer proposta isolada de um desses países. Ainda por cima, o caminho português de Santiago, de facto, está sobre território português e sobre território galego. Portanto, não há dúvida nenhuma de que atravessa os 2 países e, portanto, é uma competência e uma responsabilidade dos 2 países. O que nos preocupa ainda é, de facto, a diferença de organização que existe na Galiza, que está organizada nesse sentido, e em Portugal, onde ainda há, de facto, toda essa dispersão de que falávamos ao início. Celestino, querías apuntar algo desto? Eu quería tamén facer unha pregunta. Efectivamente, é que desde Portugal vese de distinta maneira que o de Galicia, non? É dicir que, claro, eso que estaba a falar do patrimonio e todo isto, nós xe o temos superado, nós agora preocúpanos, e nós particularmente, é que dentro de 4 anos vamos a ter 100.000 peregrinos. Sí. E entonces, onde os metemos? Este é o problema, non? Entón, que é o que está acontecendo no camiño francés, é dicir, a masificación. É dicir, estamos por un lado buscando a candidatura a Unesco, moi bien, moi bonito, e por outro lado, para que non veña máis peregrinos porque non temos onde metelos, non? É dicir, efectivamente, desde Porto hacia salida do Porto, que é onde máis peregrinos salen, porque é onde mellor está señalizado, ademais que é suficiente. É que é moi importante o tema da señalización, non? É onde está, onde ten o éxito do camiño portugués, hai que basarlo primeiro nas boas comunicacións que ten o camiño portugués. O camiño portugués ten, e vamos a falar de Porto para cima, porque son 10 días, que tamén é bo, porque hai moita xente que ten 10 días para facer o camiño. Poñámosle con un poquinho máis de tranquilidade, pois 12. E con 12 días, pero 12 días dentro de unhas vacacións son moi boas. Para unha persoa que ven desde Brasil, dos Estados Unidos, agora estamos a ver moita xente dos Estados Unidos, do Canadá, de Alaska, de Japón. Polo central serían 5 días de etapas a Tatuí, máis exactamente. Entonces, son 10 días desde o Porto, vindo pola costa, que o camiño da costa e o camiño central, o camiño portugués. O camiño portugués xacobeo, para que non haya o camiño histórico, que sería o camiño que ven por Braga, que é a vía romana, eu distingo eses tres camiños que o interior de Viseu Chaves e o Leonés por Zamora tamén, pero que veñen por aquí, porque veñen seguindo así o norte, eu marco os 3, non? Que serían
o que ven por de Braga, que sería o camiño histórico, porque son 2000 anos de historia e a vía romana, o camiño xacobeo, que é o camiño que ven por Barcelos, porque en Barcelos está o Galo de Barcelos, que é o milagro xacobeo, que ten un paralelismo co de Santo Domingo da Calzada, e despois o camiño medieval, que sería o camiño que ven por Viana, que serían os tres camiños, que o camiño da costa. Agora xa hai máis que o camiño do litoral, en fin, pero bueno, esos serían esos tres eixos que marcan nunha pequena distancia, nunha franxa de territorio moi pequena, marcan tres líneas para seguir a Santiago, non? Nunha ocasión preguntábame no Porto, bueno, que dixera cal era realmente o camiño verdadeiro, e entonces, bueno, eu contestei, pois moi a galega, non depende, non? Claro. E entonces, porque claro, decir cal é, primeiro porque o peregrino, e entonces aí tocamos co que a tradición e o patrimonio, o peregrino ten a liberdade de vir a Santiago como e por donde quixera. Entón, por tanto, pode ir por onde quixer, non? Esa é a liberdade do peregrino. Entón, non vou ser eu o que lle diga por onde ten que ir. E, entón, eu lle explicaba, Santiago está ao norte, ustedes de Portugal teñen moi claro, veñan por onde queiran e veñan por o norte. E, entón, despois temos tres aeroportos que marcan perfectamente o camiño, e que iso dá unha ventaxe ao camiño portugués que non lle dá ao camiño francés. E é o aeroporto de Santiago, de saída ou de chegada, para chegar o aeroporto de Vigo, para empezar en Tui, e o aeroporto de Porto. É dicir, unha persoa que chega do Canadá, que ademais está chegando, chega un albergue nos temos, onde había, bueno, e alemáns moitísimos, pero bueno, que chegan... En setembro, por definir así un pouquiño, Alemania, número 1 do ranking, Italia número 2, Estados Unidos número 3, Portugal número 4. Tamén moi importante isto. Entón, claro, chegan a Santiago, ao Porto, collen a mochila e poñes a andar. Isto non ocurre no Cebreiro, nin ocurre nos Roncesvalles. É dicir, chegas ao aeroporto e coa tua mochila ás costas e para Santiago. E sales, ou ben, porque además xa hai, e se facemos de Vigo, pois chegan a Vigo, van hasta Tui e siguen. É dicir, que collen un tren ou un autobús e van a Tui. Entón, claro, esa facilidade de comunicación e de poucos días de facer o camiño é o que está dando ese gran avance do camiño. E, ademais, a masificación do camiño francés. Tamén. Que é o que eu trato agora de buscarlle salida a todo isto, non? Porque este sí que é un auténtico problema, porque se xa este ano pasaron 50.000 peregrinos por Pontevedra e xa se notaba na cidade, cando tivemos o doble, claro, é que estamos a falar de cantos de Estados Unidos, o dato. Pois de Estados Unidos temos por aquí o dato, a ver, estamos falando de Estados Unidos xa 2.400, o 9,72% do total. Pero de Estados Unidos, o 2.000 peregrinos de Estados Unidos non son nada. Claro, porque son millóns de... Sí. O día que, en vez de ser 2.000 de Estados Unidos, sean 10.000, e de Brasil outros 10.000, porque claro, como frenas eso? É dicir, nós facemos a promoción en Estados Unidos, para todo Estados Unidos. Bueno, que se fixo con The Way, a película de Martin Sheen, que foi un dos maiores pulos do crecemento exponencial de peregrinos estadounidenses. Querámolo ou non, digamos que, como dicen en Portugal, o camiño xa nos ultrapasa. É dicir, que xa, queramos nous ou non, van a vir. É dicir, porque entón hai que acollelos aquí e hai que saber como facemos. Aí, por eso tamén é importante o que reclaman, por exemplo, alcaldes da área metropolitana, moitas veces falamos co alcalde de Tui, a alcaldesa de O Porriño e outros alcaldes, que é un pouco profundizar no tema da sinalización, no tema da rede de albergues, no tema de o que teñen que ser os complementos directos. Falaba do tema turístico, pois un tema de pousadas, mesóns, albergues, hotéis, etcétera. Eso é moi importante, que se lle dé un pulo. Non sei se Celestino, se a Xunta hai que poñerlle moitos deberes de cara aos vindeiros anos neste camiño, que aínda non recibiu ese pulo, por exemplo, que si recibiu o camiño do primitivo, o camiño do norte, o camiño francés. Estás a falar de que no 2018, agora creo que o 2018, agora teño a hacer 17 ou 12, creo que o 18, que no 2018 valle tocar o camiño portugués, non? 18, sí. Entonces, porque é unha das cousas que eu xa puxen sobre a riba da mesa e que teño moita preocupación, é sobre a seguridade no camiño. Os cruces na Nacional 550. Temos unha sorte que non acontece nada, que
bueno, eu sempre digo que os peregrinos xa sabemos que os peregrinos os protexe o apóstolo Santiago, pero non vai a ser que un día este despachando co Señor e se despiste e veña un condutor LB4. Entón, claro, eso a nivel de impacto mediático, calquer cousa que ocurre no camiño portugués ou no camiño de Santiago dispárase. Claro, morre un peregrino porque o atropela un coche e bueno, e sabes en Estados Unidos. E morre unha señora que pasaba pola rúa e que non era peregrina e é un máis. É doméstico. Exactamente. Entón, claro, eso repercute moitísimo e, afortunadamente, outro dos grandes ventaxas que ten o Camiño de Santiago, en xeral, porque eu sei, non? Porque eu estou a pé de obra todos os días no albergue, claro. Sei os que chegan, non? É dicir, cando chega unha rapaza de 25 anos, pois no mes de novembro, sola, e que é do centro de Alaska. E dice, bueno, e ven con toda a seguridade do mundo. Iso é a importancia que ten. Nos vamos, o dato que este ano chegaremos, pois seguramente cerca dos 300.000 peregrinos a Santiago, e non hai ningún dato, ninguna cousa, non aconteceu ninguna cousa extraordinaria, non? Por que? Porque hai unha seguridade, a xente sabe que ven. Iso favorece que a xente veña. Claro. E iso quere decir que no 2021 vamos a ter moita xente. Sí. O sea, e onde debería que profundizar para darlle unha potenciación do camiño portugués de Santiago que moitas veces falamos no lado galego, que decía Rui Losa que tamén temos que facer deberes. Porque no lado portugués todavía isto que estou a falar eu e que lóxicamente ten unha repercusión económica turística importante, porque xa estamos nese nivel, non? É dicir, non xa estamos que se falamos de 50.000 peregrinos, eu fixe unha media por debaixo, moi por debaixo, que un peregrino gasta unha media de 30 euros. Entón, eu dicíalle ao alcalde, as contas son moi faciliñas. Se pasan 50.000 peregrinos a 30 euros, é 1.500.000 euros que han quedado na cidade. Donde? Pois non o sei, no supermercado, no hotel, no albergue, en fin, pero quedaron aquí 1.500.000 euros na cidade. Xa é diñeiro. Entonces, claro, e que está aí. Entonces, claro, porque ademais, como dicía antes o dato, é que dos 11.000 que quedan no albergue, pois é un tercio do que pasa, pois entonces, claro, estamos a hablar xa de moito. E se isto vai aumentando, co cual, retomando o tema inicial, o apoio á candidatura, por suposto, pero que en Galicia é que eso xa é obvio, é dicir, xa temos que facelo. O sea, eso, nos cando Portugal digan temos preparada a cuestión, en Galicia ten sí ou sí que pegarse a Portugal e facer a candidatura conxunta, non? Claro. E entonces, desde Galicia corresponde á Xunta de Galicia, porque nós aquí sí temos un organismo que leva todo este asunto, que non é o caso de Portugal. Entonces, en Portugal pues, estaba facendo o Ministerio, se o Ministerio se pon á cabeza deso e a Xunta en Galicia, pois a cousa está feita, non? É dicir que eso, aparte de que é unha candidatura, é un título que está ben, pero que para min xa é patrimonio da humanidade porque que xa veñe de todos os sitios. Pero mellor que apareza nos papéis oficiais porque eso moitas veces sempre pero claro, que a mellor que xa digo que está, a ver, non quero decir que de feito xa o é, de facto xa o é, porque xa veñen de todo o mundo, veñen hasta Corea, xa por chineses, outro día había cando se de Hong Kong, no albergue de Pontevedra. Entonces, claro, xa é patrimonio da humanidade porque xa non é imparable, pero que é bo que o teñamos tamén por escrito e que o teñamos tamén con un título, non? Para ir rematando, Rui Losa, como experto tamén hai ese compromiso do goberno portugués, do novo ministro que tamén asumiu pois ese inventario, esa auditoría, facer a segunda parte que lle solicitaba tamén o Eixo Atlántico. O propio presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa, reuniuse co Eixo Atlántico para amosar ese apoio ao marxe ou a maiores da candidatura a UNESCO. Onde ten que profundizar máis ese traballo? Facilitou o Ministerio, falaba de investir cartos para poder potenciar o camiño. Onde ten que profundizar máis, dende o seu punto de vista como experto, eses cartos que poidan vir dentro do goberno portugués central de Lisboa para a rede de albergues, sinalización, etc., no norte de Portugal? Eu acho que, antes de mais e acima de tudo, é necessário criar uma entidade gestora. Alguém que depois, em diálogo com as entidades galegas, possa, de facto, centralizar,
porque senão vamos ter uma multiplicação de Sim, despesas. claro. Vamos ter cada município a investir de forma dispersa e de forma de desperdício e sem consequência. Portanto, para que o investimento seja consequente, de facto, é necessário uma articulação. A primeira questão é, de facto, a organização de um dossiê com toda a argumentação e que tem que pesar, de facto, a parte galega e a parte portuguesa do caminho e tem que ser, enfim, suficientemente desenvolvida e convincente para que a Unesco perceba qual é o valor que está em causa e, portanto, se admite ou não admite esta candidatura ou este alargamento da classificação que já existe. A seguir, é necessário, e não há candidaturas à Unesco hoje sem um plano de gestão do bem, ou seja, dar garantias de que no dia a seguir à entrada na lista do património mundial o bem não vai ser abandonado e desprezado e maltratado. Portanto, há que ter um plano de gestão que permita, de facto, garantir que o bem vai continuar com as qualidades que apresenta no momento da candidatura. E nesse plano de gestão, a mim parece-me que, de facto, é fundamental todo o tratamento paisagístico do caminho, todo o tratamento da sinalética, todo o tratamento da segurança, todo o tratamento do apoio ao peregrino, seja alojamento ou sejam outras vertentes que o peregrino necessita e enfim, é de facto um trabalho imenso que ainda está por fazer. Sem dúvida. Além de que, de facto, a inventariação ainda não está completa. Tamén é verdade que falta a segunda parte. Rui Losa, Celestino Lores, moitísimas grazas por acompañarnos neste programa especial do Eixo Atlántico. 10 segundos que nos imos. Só decir que hai un camiño que pasa por Vigo, que é o camiño da costa, que é moi importante, está traballándose moito nel, e hai que facer que a Xunta e que os concellos se impliquen e que traballen, porque están vindo moitos peregrinos polo camiño da costa. Sen dúbida. Moitísimas grazas aos dous. Despedímonos aquí na televisión e tamén na radio. Grazas e ao tomendeiro programa do Eixo. Ata logo.